A Asociación Veciñal do Sabiñao ven de enviar ante a Secretaría Xeral de Infraestructuras unha serie de alegacións contra o proxecto da A72 entre Chantada e Monforte. Coñecido nestes días o anuncio definitivo da aprobación do expediente de información pública da citada autovía, a súa idea é que se arquive o proxecto. Consideran que dende o inicio do plan polo ano 2003 as circunstancias teñen alterado e influen na valoración e resolución. O colectivo veciñal destaca, por exemplo, o feito de que se está a buscar e traballar na declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, un interese que chocaría coa alteración do medio en diversos puntos obxecto desta declaración de construirse a autovía aínda coa alternativa aprobada definitivamente. Por outra banda, a directiva da Asociación Veciñal sinala nun comunicado o recente condicionante de rendibilidade para todas as obras públicas que vayan iniciarse dende o inicio da crise económica. Remítense ao propio informe de impacto ambiental publicado no mes de abril, no que, pese a ser positivo, tamén se consideraba a rendibilidade en función da densidade de tráfico nesta vía, que non supera os 3.000 automóviles día. A nota enviada a Fomento foi remitida tamén á Comisión de Seguimento da candidatura da Ribeira Sacra como ben mundial, integrada entre outras entidades polas deputacións de Lugo e Ourense, as que convidan a pronunciarse sobre este proxecto.